Controis nos accesos, frechas que sinalan as entradas e as saídas e bandexas para depositar o noso DNI e evitar o contacto. Así serán as eleccións do 12 de xullo. O obxectivo cumprir co protocolo elaborado pola Xunta de Galicia para que a xornada electoral se poida desenvolver coas máximas garantías sanitarias. Neste colexio xa está señalizado en todo o percorrido as distancias de seguridade que hai que manter, as flechas sinalizando as zonas de entrada e de saída. Están dispostas as cabinas de votación de xeito que se garanta o secreto do voto, sen necesidade de manipular ningún elemento que pode ser tocado por máis votantes. Non existe cortina para que podan entrar sin esa manipulación. Para minimizar os riscos de contagio e o contacto de obxetos dos cidadáns cos membros da mesa, hai unha bandexa onde o cidadán deposita o DNI ou o documento de identificación que porte e así o presidente ou presidenta da mesa poderallo enseñar os vogais da mesa para que controlen no censo electoral que esa persona correspondelle votar nesta mesa e volverallo a acercar a bandexa para que recolla o DNI. En ningún caso haberá ese contacto. En todos os colexios electorais será obrigatorio o uso de máscaras e haberá dispensadores de xel hidroalcohólico a disposición de toda a cidadanía. Ademais, en todos estes centros deberán garantirse as distancias de seguridade, tamén entre os membros de cada unha das mesas. O aforo estará limitado e nos accesos haberá voluntarios de protección civil. A mesa de onde está o presidente máis os vogais do proceso electoral están garantidas as distancias de seguridade entre eles e, así mesmo, a zona que ocuparán os interventores e apoderados dos partidos. En todos os colexios será obrigatorio o uso de máscara de protección. Se os cidadáns non a traen da rúa, será entregada polo persoal de control de accesos que estará establecido ao efecto e recordarálle a obriga de empregar o xel hidroalcohólico para desinfectar as mans. O coordinador de prevención de eleccións da Xunta de Galicia asegurou esta mañá que todos os colexios electorais cumpren xa con estas medidas. En total, máis de 2.000 centros que tiveron que ser adaptados a esta nova normalidade. Neste momento, todos os colexios electorais foron avaliados polos representantes da Administración que examinan as medidas de seguridade. Todos os colexios electorais, por tanto, son seguros para o 12 de xullo, un total de 2.405, e tan só houve que facer cambios en un pouco máis dun 5%. Todos os cambios foron feitos na propia visita ao colexio electoral en consenso cos representantes dos concellos, que son os que fan a proposta ás oficinas de electorais para o cambio dos locais. En todos os colexios colocaránse cartéis para lembrar á cidadanía as pautas sanitarias. Ademais, intensificaránse as actuacións de limpeza e desinfección e darase prioridade á entrada dos maiores de 65 anos e das persoas con discapacidade.